Os mariscadores de Ribeira pechan a campaña de Nadal con poucas capturas. A escaseza elevou aínda máis os prezos de especies como a centola, a nécora ou a ameixa. Que tal, saudos? Neste primeiro informativo de 2025 comezamos tamén falando de violencia de xénero. Porque o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia ratificou a condena a un barbanzán por maltratar a súa exparella. O alto tribunal rexeita o recurso da defensa e mantén a pena de 3 anos e 3 meses de cadea. A sala considera probado que o acusado cometeu maltrato continuado contra a muller. O Concello de Pontevedra busca fondos europeos para actuar nos barrios de Monteporreiro, A Seca, Valdecorvos e A Parda. O alcalde informaba hoxe da publicación das bases para a convocatoria dos plans EDIL, Estrategia de Desenvolvemento Urbano Sostible e Integrado. O goberno local traballa xa nun plan de actuación integrada para poder presentarse a estas axudas. Vilagarcía segue traballando na recuperación dos seus espazos públicos. Esta mañá o alcalde achegábase ata o Parque das Gaivotas, onde se está a levar a cabo unha actuación de posta a punto. Ademais da renovación da zona de xogos, estáse tamén a reformar os bancos e instalar novo mobiliario. Nesta zona estánse a investir 40.000 euros. E a Xunta destina 134.000 euros á mellora do Centro Ocupacional de Discapacidade do Centro de Día para Persoas Maiores de Valga. Ademais das obras que se fixeron nestes dous espazos, o Goberno galego tamén concedeu unha achega para a compra dun vehículo adaptado para o centro ocupacional. Este conxunto de melloras son o resultado dos convenios de colaboración asinados entre o Concello e o Goberno galego ao longo de 2024. E superado xa o ano novo, aínda queda que veñan os Reis Magos. Na maioría dos concellos xa teñen todo preparado para a súa visita o día 5. Hoxe nas Novas coñeceremos os detalles da cabalgata de Boiro, que é a máis longa do Barbanza, e tamén da de Ribeira. Ali os reis chegarán en Dorna para estrear un novo modelo de cabalgata que contará con 6 novas carrozas. Con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirma a pena imposta a un veciño do Barbanza polos delitos de maltrato, coaccións, lesións e tentativa de agresión sexual á súa parella. Ratifica así a condena a 3 anos e 3 meses de cadea decretada pola Audiencia Provincial da Coruña, así como a obriga de indemnizar á víctima con 20.000 euros por danos morais. A sala considera probado que o acusado cometeu un maltrato continuado dende o 2016 contra a súa parella, tanto físico como psicolóxico, impedíndolle o acceso á economía familiar e manter relacións persoais. Tras varias denuncias por violencia de xénero, o xulgado de Ribeira decretou unha orde de afastamento en 2019, así como o seu ingreso en prisión preventiva. Xa saben que hai un número de teléfono que poden chamar se son víctimas da violencia machista, e o 016, é un número que de balde que non deixa pegada na factura, aínda que si é recomendable borralo da lista de chamadas do teléfono móvil. Seguimos con outros asuntos. Pasadas xa as datas festivas deste Nadal, toca agora facer balance da campaña marisqueira. En Ribeira, a pesar da escaseza de capturas, destacou a boa facturación, posto que as principais especies acadaron moi bo prezo na lonxa. Xa o marisco adoita subir no Nadal e se por riba hai pouco algunhas especies non son aptas para todos os petos. En Ribeira escasearon as capturas de algúns dos produtos estrela destas festas, como a centola ou a nécora. Sen embargo, mantívose a facturación en índices similares a anteriores campañas, dada a elevada cotización. Pero bueno, a campaña de Navidad, dentro do malo, en capturas moi poucas, tanto no Rivaldo como na centola, na nécora, no camarón. En cambio, tivemos uns precios altísimos, precios moi altos. Claro, xa depende da oferta, non canto menos agua sabemos que os precios van a subir bastante máis o noso produto. Pero claro, estamos falando de campañas de que empezamos casi nos dous primeiros meses de 20.000 kilos, 25.000 kilos menos na centola, 3 ou 4.000 kilos menos no tema da nécora. En cambio, fixemos máis volumen de facturación que con os 20.000 kilos. Pero bueno, non é cousa boa, nós o que non queremos é non queremos que haga produto, e que, bueno, que teña bo precio tamén, pero que haga produto, non? Algo semellante pasou coa ameixa babosa, que roldou os 50 euros nos últimos días. A ameixa babosa
deixou un pouquinho pola calidad, non? Pero estamos vendendo a 45, 50, pois a media máis grande, pois a máis pequena, ahora nestas fechas a 30 euros. Sabemos que a partir de ahora que vai a baixar, lógico, normal, que vai a baixando, pero bueno, dentro dos precios, pois sacouse unha media moi boa. Na sectora tamén sacouse uns precios moi altos, debido á escasez, a pouca cantidad que hubo este ano, e na nécora igual, e no camarón o mismo, non? Ao haber moi pouca cantidad de produto, pois sempre se revolve. Agora, pasado o tirón do Nadal, os prezos volverán á normalidade. Os mariscadores terán que facer fronte á escaseza de recurso, aínda que as expectativas de cara á vindeira campaña son máis optimistas, dada a gran presenza de cría da ameixa nas autorizacións. E saiban tamén que a Consellería de Medio Ambiente eliminou un punto de vertido de augas residuais en Lousame. O persoal do Programa de Control de Vertidos dependente de Augas de Galicia detectou unha fuga nun sistema depurativo na parroquia de San Xoán de Camboño que vertía augas sen tratar o rego Ornanda. Unha vez identificada a orixe e o foco do vertido, requiriron ao titular desta instalación para emendar as deficiencias procedendo ao selado das fisuras. Nunha posterior inspección desa zona comprobaron que o problema xa fora subsanado grazas ao correcto mantemento do sistema de depuración. O Concello de Pontevedra busca fondos europeos para actuar nos barrios de Monteporreiro, A Seca, Valdecorvos e A Parda. O alcalde informou hoxe da publicación das bases para a convocatoria dos plans EDIL, Estrategia de Desenvolvemento Urbano Sostible e Integrado. O goberno local traballa xa nun plan de actuación integrada para poder presentarse a estas axudas. As actuacións que se financian deben ser en barrios menos favorecidos desde o punto de vista económico e as actuacións fanse para achegarse aos estándares de calidade urbana do resto da cidade, non? E as actuacións son de tres tipos, non? Mellora dos espazos públicos urbanos neses barrios, mellora dos equipamentos de eses barrios e loita contra o cambio climático. O Concello deberá presentar o proxecto de actuación municipal antes do 28 de febreiro e así optar a uns fondos europeos que, como máximo, permitirían cofinanciar ata 20 millóns de euros. O proxecto está inxerido dentro da Axenda Urbana Pontevedresa, requisito obrigatorio para poder concorrer a estas achegas. O Concello está a elaborar diferentes proxectos nestes barrios que poderían ser subvencionables, como, por exemplo, a actuación na contorna do futuro pabillón de Monteporreiro, a Casa da Cultura deste barrio ou a renovación do campo de fútbol e de rugby xunto coa súa contorna, ademais dunha intervención na Praza de Europa e o Miradoiro. No caso da Seca, o Concello optaría por actuar sobre a cuberta da vía do tren, ademais dos viais de acceso perimetrais e do propio barrio. En Valdecorvos plantéxanse actuacións nas zonas verdes e na creación de elementos reguladores de enchentes. E finalmente no barrio da Parda a intervención realizaríase entre os xulgados e Otero Pedrallo no futuro parque que se construirá nese espazo. Esa é a licitación, o proxecto para humanizar a pasarela da Rúa 12 de Novembro, tamén en Pontevedra. O proxecto permitirá actuar sobre unha superficie de máis de 4.700 metros cadrados, contando cun orzamento de case 711.000 euros. A reforma creará unha nova zona de estancia sobre a plataforma que cobre a vía do tren, con zonas axardinadas e permitindo tamén a circulación peonil. O prazo de execución é de 9 meses e o tempo para presentar as ofertas permanecerá aberto durante 20 días hábiles. E que está nun convenio asinado coa Diputación das obras que o Concello lle pideu a Diputación para executar. Executa o Concello e, bueno, a min é unha actuación que leva xa un certo retraso, pero que ven a completar toda a cuberta da vía do tren en 12 de novembro, a continuidade da pasarela hacia as vivendas de Renfe, non?
E Vila García segue traballando na recuperación dos seus espazos públicos. Esta mañá o alcalde achegouse ata o Parque das Gaivotas, onde se está a levar a cabo unha actuación integral de posta a punto. Ademais da renovación da zona de xogos infantil, estanse a reformar os bancos e instalar novo mobiliario. Nesta posta ao día desta zona, o Concello investiu uns 40.000 euros. A eles hai que sumar máis fondos noutros espazos semellantes do municipio, como por exemplo no Piñeiriño. Ao mesmo tempo, explica o rexedor, estáse facendo un plan de infraestructuras para a renovación de distintos elementos. De forma paralela, está en marcha tamén un traballo de inspección das zonas de arboreda que xa vai polo 80%. Este foi un investimento de 40.000 euros. Por exemplo, mesas de picnic tamén se van a colocar noutras zonas do Concello, como pode ser tamén no Piñeiriño, que tamén é un barrio desta contorna, na que tamén hai moita xente xove, moitas familias, e tamén se va a instalar noutras zonas do Concello. Se está realizando tamén un plan de infraestructuras, de mellora de elementos por parte da Concellería de Parques e Xardíns, como por exemplo os diferentes pontes de madeira que temos no noso Concello, Xunqueira, Rodrigo de Mendoza. Se están reformando tamén ou poñendo a punto as pérgolas que hai nos parques do Concello, como pode ser tamén no Parque da Xunqueira ou no Parque Miguel Hernández. Se está tamén facendo un traballo de inspección, que isto non se está realizando nun Concello, levan de momento feita xa o 80% das actuacións recomendadas nos informes, se non me equivoco, concelleiro, nos árbores do noso Concello. Bueno, na maioría dos concellos xa teñen todo preparado para a visita dos Reis Magos o día 5. A volta da publicidade coñecemos os detalles das cabalgatas de Boiro e Ribeira. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. A Xunta destina 134.000 euros a mellora do Centro Ocupacional de Discapacidade e do Centro de Día para Persoas Maiores de Valga. Ademais das obras que se fixeron nestes dous espazos, o Goberno galego tamén concedeu unha achega para a compra dun vehículo adaptado para o Centro Ocupacional. Este conxunto de melloras son o resultado dos convenios de colaboración asinados entre o Concello de Valga e o Goberno galego ao longo de 2024. A Xunta investiu 134.000 euros en Valga na mellora do CODI, o Centro Ocupacional de Discapacidade e do Centro de Día do municipio. Os fondos para estas actuacións proveñen dos convenios de colaboración asinados ao longo de 2024 entre o Goberno galego e o Concello. En total foron perto de 135.000 euros que se invertiron, tanto en melloras no edificio para solucionar os problemas de humedades neste centro de día, que é un centro moi importante para persoas maiores dependentes que xestiona, neste caso, a Xunta de Galicia a través do Consorcio en colaboración co Concello, pero tamén outras actuacións que se fixeron no Centro Ocupacional de Discapacidade que ten o Concello de Valga. Ademais das melloras nestas dúas infraestructuras, concedeuse tamén unha achega para a compra dun vehículo adaptado para o centro ocupacional. Xa temos outro, pero era para moito máis plazas e todos sabemos, non? As persoas con discapacidade pois non participan todos os días nas actividades, polo tanto, un con 9 plazas pois é interesante para outros desplazamentos onde non van todo o alumnado, pois con esas 9 plazas véñenos ben, ademais para unha silla, para incorporar se unha persona vai en silla de rodas. O alcalde tamén pon en valor as melloras acometidas tanto neste centro de día como no CODI. No caso dese centro ocupacional habilitouse un espazo para distintos obradoiros. Foi acondicionar un local que estaba nunha primeira fase e había que poñerlle falso teito, piso, peche, para separar o que é a parte do forno, donde se cocen figuras que fan os propios persoas con discapacidade, e, bueno, pois que ven a mellorar moitísimo, non? E no tema de teitos, pois como foi aquí no centro de día, que había humidades e solucionáronse, non? Esta mañá, durante a visita do xerente do Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar a estas instalacións, o alcalde aproveitou para trasladarlle novas necesidades aínda pendentes en materia de benestar, algo o que tamén se sumaron a algúns destes maiores hoxe.
E o programa Insertados de Amigos pechou o ano con máis de 70 insercións laborais. Trátase dun resultados máis que satisfactorios, tanto a nivel de acceso ao mercado laboral como de participación, posto que 240 persoas pasaron por estes programas de apoio e asesoramento no eido da formación e do emprego. Cada un deles contou cun servizo individualizado e seguimento para favorecer as posibilidades de acceder a un posto de traballo. En canto aos cursos, realizáronse os de conserxe para traballar como recepcionista, en atención ao cliente ou auxiliar de transporte, así como operador de carretilla elevadora. E Caldas arranca o ano estreando nova maquinaria. O Concello acaba de adquirir unha máquina para o mantemento do espazo público. Trátase dunha ferramenta que serve para a limpeza de todo tipo de pavimentos de rúas e beirarrúas, así como para a posta a punto de sumidoiros. A máquina foi adquirida polo Concello a través dunha achega do Fondo de Compensación Ambiental da Xunta. Supuxo un desembolso de 29.000 euros. Esta mañá visitou o Concello o delegado da Xunta en Pontevedra. Acompañado do alcalde, interesouse polo funcionamento desta nova ferramenta que xa foi probada na Praza da Constitución da Vila. Agustín Reguera salientou ademais que na zona de Pontevedra foron 11 os concellos beneficiados con achegas do Fondo de Compensación Ambiental, entre eles o de Caldas. Foron 11 concellos da área de Pontevedra os que acadaron esta subvención por importe total de 475.000 euros e Caldas de Reis pois foi un dos concellos que con 29.000 euros pois decidiu comprar esta máquina para os seus servicios municipais. Esta é unha das moitas líneas de axudas que a Consellería de Presidencia a través da Dirección Xeral de Administración Local pon ao servicio dos concellos. A máquina é principalmente o que é tanto para desatrancos como para a limpeza, o que nos permite reducir o tempo de traballo e o persoal adicado a unha limpeza. Non é o mesmo limpiar unha beirarrúa a man que limpiala pois cunha máquina destas características que xa che axuda e permite tal. A reducción de tempo non é máis que para poder dedicarlle o doble de tempo á limpeza, e a partir de aí, pois, bueno, que tanto no casco urbano como en todo o rural, pois este a xente máis e mellor atendida, basicamente. O Concello de Boiro e a Comisión Parroquial de Santiago de Lampón volverán colaborar para traer os Reis Magos ata o municipio. O día 5, as súas maxestades percorrerán Boiro na cabalgata máis longa da comarca. Na véspera serán as Raíñas Magas as que visiten todas as parroquias. A 6:15 do próximo domingo, as súas maxestades de Oriente partirán da zona da Madalena arroupados por unha extensa comitiva. 8 carrozas, diversas agrupacións musicais e os tradicionais andorcheiros e espadeiros pasarán polo Sequelo, Pontegoiáns e a rúa principal ata chegar á Praza de Galicia, onde terá lugar a recepción real. Serán 8 carrozas, como a todos os anos, que irán acompañadas por antorcheros, lanceros, romanos, os Reis Magos cos seus correspondientes paxes, e despois agrupacións musicais como é a Oje de Ferrol, que xa leva máis de 50 anos ininterrumpidos participando na cabalgata. Logo tamén virá a charanga o equipo B, virán o grupo de gaitas os Carabeiros, o grupo de gaitas Alume, e logo tamén pois outros grupos de animación que contrata o Concello. Unha vez finalizada, farán o percorrido de volta pola Rúa Peonil e a Estrada Xeral, rematando o percorrido no Centro Social de Escarabote. Na xornada previa, como anticipo a Gran Cabalgata, terá lugar a visita das Raíñas Magas, que se converteu xa en tradición dende hai uns anos. As Raíñas Magas que van a recorrer todas as parroquias do noso municipio. O sábado ás 11:30 van a recorrer 3 parroquias, que é Alabanqueiro, Cespón e Bealo, e depois xa pola tarde, pois a partir das 4 da tarde, pois Macenda, Cures, Escarabote, Cao de Cruz e finalizará en Boiro. Tamén en Ribeira teñen todo preparado para recibir os Reis Magos o vindeiro día 5. Van chegar neste caso en Dorna, a capital do Barbanza, para percorrer logo en carroza as principais rúas do centro urbano. En caso de chuvia, realizará unha recepción no auditorio.
Ribeira estrea este ano un novo modelo de cabalgata. 6 novas carrozas de gran tamaño compoñen a comitiva que irá acompañada dunhas 300 persoas, 5 charangas e unha banda de música. Destaca ademais o gran espectáculo de cabalos de luz e outros personaxes de animación infantil. 5 charangas e unha banda de música como son a charanga Bebe Más de Vedra, a charanga Gárgolas de Celanova, a charanga Fanfarria Forruxa de Caldas, a banda de música de Ferrol, Cristo de la Buena Muerte, a charanga Santa Compaña de Culleredo e a charanga Charandonga de Cotobade. Ademais, vamos a completar esta cabalgata ca actuación de un show espectacular que ven da man de Global Eventus, que é unha compañía especializada neste tipo de actuacións, que por primeira vez conseguimos que veña a Ribeira co seu espectáculo Cabalos de Luz, así como tamén teremos outra serie de personaxes como é Super Mario Bros, que tamén veñen da man desta compañía, así como tamén vamos a contar ca presencia de distintos personaxes infantís, como son os personaxes principais de Fillimás, que van a participar no desfile e van a acompañar aos nenos e as familias durante todo o recorrido. O percorrido será similar ao doutros anos. Tras chegar en Dorna ao porto, as súas maxestades sairán en carroza dende a Rúa Canarias, en dirección a Padín, o Malecón, Romero Ortiz e Rúa de Galicia. Ademais do reparto de 2.500 kilos de caramelos, os asistentes poderán disfrutar de varios espectáculos de fogos de artificio durante o percorrido, que rematará na Praza de España. Na Praza de España se van a proceder ao sorteo de 3 agasallos, un por cada rei mago, que se fai en base a unha serie de participacións que os nenos recibiron por visitar tanto o Carteiro Real, o Apalpador ou a Papá Noel nas distintas actividades que se foron facendo ao largo do Nadal. O remate, os nenos poderán recoller os premiados poderán recoller o seu agasallo en caso de que non estén no seu momento, que se cercioren do número que teñen para poder vir a recollelo. A intención do Concello é que a cabalgata poida saír a pesar das malas previsións meteorolóxicas. Non descartan, sen embargo, ter que acurtar o percorrido ou trasladar os actos ao novo auditorio. Tamén en Ribeira teñen todo preparado para recibir os Reis Magos o vindeiro día 5. Van chegar neste caso en Dorna, a capital do Barbanza, para percorrer logo en carroza as principais rúas do centro urbano. En caso de chuvia, realizará unha recepción no auditorio.